Hola, ¿qué tal? Pues nada, seguimos a descubrir a distintas mulleres do Concello de Poio. Hoxe imos falar de Teresa. Vamos a descubrir dentro deste programa que fai o Concello de Poio que se chama Vivencias de Muller. Que busca Vivencias de Muller? Pois recoñecer a figura, a vida destas mulleres que traballaron moito ao longo da súa vida e que foron boas, pero sendo boas persoas, preocupándose dos veciños e veciñas. Non, a xente que fai, pois votas, hai unha votación, que le saliron elixidas cada unha por cada parroquia. A de hoxe que imos falar vai ser de Teresa. Teresa é homenaxeada pola parroquia de San Xoán de Poio. Ela recorda, cando era pequena, o ben que pasaba na escola, como disfrutaba na clase das matemáticas, facendo as contas. Sumas e restas, multiplicacións, divisións. Era unha persoa que ten unha mente feito para as contas, feito para o emprendemento. Tamén axudaba moito na casa, nas fincas, axudaba tamén pois cos animais, axudaba limpando na casa. E tamén, cando xa era un pouco moza, indo cara a Pontevedra, desde San Xoán, andando para levar cousas para vender a feira de Pontevedra. Recorda cando levaba ela que a súa irmá cunha cesta enorme toda chea de cebolas. Iban andando cara a Pontevedra e logo chegaban ali, vendíanas e logo voltaban. Ainda hai que andar moito, eh? Con 20 anos casa e decide facer unha empresa. Unha empresa que está unida ao mar. Fixadevos todas as mulleres que homenaxeamos este ano están dunha ou outra maneira unidas ao mar. O mar é o máis importante que temos. Temos que coidalo e non contaminalo. Pois Teresa, o que facía que era ir mercar os distintos produtos que traían as mariñeiras, as mariscadoras. Pois, por exemplo, no peirao de Campelo, ben sabedes onde está Campelo, pois ali no peirao, o que facía que era mercaba o camarón que pescaban e logo cocía ali nun cocedeiro que había aí ao lado do peirao. E logo que vendía nos restaurantes en Pontevedra, ou xente que o quería, alguén iba a Ribeira a mercar ameixas, berberechos. Non paraba un minuto, e sempre apuntando todo ca cabeza. Nunhas contas. Nunca fallaba nas contas. Pero quería algo máis, e dixo: "Por que non facemos un restaurante, xa que temos este producto tan bo?" E fixo un restaurante, fixo unha cociñeira excelente. Chamábase Casa Montes. E facía unhas ameixas á mariñeira. Riquísima. Que ricas estaba a mi madriña. Ai, que cousa máis boa. Ou calquer cousa. Pero tamén pensaba, quería máis cousas. Xa facían, vendían o cocedei os camaróns aquí ao lado, vendían cousas, pero querían chegar a máis xente. E decidiu, por que non podían vender o peixe, eu que sei, en Madrid ou en Asturias? E que facían? Iba a Lonxa, que onde venden o peixe, mercaba o peixe, e mandaba nun camión os frigoríficos a Madrid ou Asturias. E montou unha nova empresa que se chama Mares de Galicia. Mares de Galicia, ela e seus fillos. Pero ela sempre pensando cousas para mellorar, mellorar, mellorar. Que cabeza tan boa ten Teresa, mi madriña. Bueno, e por todas estas cuestións, é máis importante, por ser boa persoa, é polo que este ano é homenaxeada pola parroquia de San Xoán, de San Xoán, co recoñecemento de vivencias de muller polo Concello de Poio. Eu penso que merece un fortísimo aplauso. Así en lingua de signos. Ou así. Un bico enorme.